Vámonos a centrar nos núcleos rurales, porque xa adianto que a partir máis ou menos do mes de maio vamos a continuar xa as charlas para falar do que é o núcleo urbano, do suelo urbano e das diferentes zonas do Grove urbanas, para despois xa finalmente falar digamos das zonas un pouco máis conflitivas no documento que está aprobado, como son as bolsas de terreno a desarrollar, os que eran os famosos SUNC, os famosos SUED e todo aquelo, non? Entonces, a idea hoxe nosa é, como digo, falar de núcleos rurales. En calquer caso, me permiten, primeiro lugar, que faga unha exposición do que lle queremos presentar, e a partir dese momento vamos a abrir un turno de participación donde calqueira dos presentes vai a poder falar, vai a poder preguntar e vai a poder, sobre todo, criticar, vale? Polo tanto, o único que lles pido é que me permitan explicarlles esta exposición, que non llo prometo, pero vou intentar non consumir moito tempo. Vai haber unha primeira parte de explicación que é un pouco máis técnica, e agora explicarei por que esa cuestión, pero insisto, todas as dudas que teñan ou todas as preguntas que queran facer e trasladar respecto ao que vamos a falar hoxe, ou respecto a calquera outra zona de Pexón que podamos falar, eu lles invito a que ao acabar a exposición, aquí abrimos un turno de preguntas e vamos a falar libremente do que a ustedes lles interese e das dudas que teñan e do que queran falar. Polo tanto, si o único que lles pido, por favor, é que non interrumpir a charla, porque como é tema un pouco máis técnico, aí nos podemos un pouco... me podo perder basicamente na exposición. Polo tanto, vimos a falar dos núcleos rurales, ademais, porque hai unha novedade moi importante respecto ao anterior documento do Pexón, ao anterior non, o documento do Pexón que temos aprobado desde setiembre de 2014. Desde 2014 saben que hai, permítame a expresión que a mellor non é moi acertada, o famoso Pexón, non? Temos ese Pexón aprobado e en base a ese documento e con todas as alegacións que se foron presentando, nós estamos reformando ese documento. Pero hai unha novedade moi importante, e a novedade moi importante é que desde febreiro deste ano 2016 hai unha nova lei do suelo. Temos aprobada en Galicia unha nova lei do suelo que aprobou o goberno da Xunta e que, polo tanto, eso nos obliga a adaptar moitas das áreas dese documento a esta nova lei. E unha das áreas onde máis vai a sufrir cambios, ou polo menos hai un novo criterio de aplicación, é no núcleos rurales. Polo tanto, hoxe vamos a falar un pouco a identificación dos núcleos rurales, a ver como se fai o grado de consolidación, porque isto é unha das novedades que introduce esta lei, e iso é o que nos vai a permitir despois explicar o porqué de que tomamos unhas decisións. Este grado de consolidación nos vai a levar a parcela mínima, é dicir, aquela parcela mínima que vou a ter que ter para poder construir no rural, estou falando sempre no rural, e a partir de aí vamos a facer xa a exposición de planos de toda esta zona, non? Bien, entonces, en primeiro lugar, vamos a empezar por os núcleos rurales. No anterior documento, como poden ver, isto non cambia. Meloxo Campos Estonllo, que é do que vimos a falar hoxe, que é o objeto desta charla. Antes tamén había, por certo, o que fale hoxe aquí, o que fale aquí sobre os núcleos rurales, vai a ser aplicable, se algún dos presentes ten terras ou parcelas en algún destas zonas, vai a ser aplicable a esas zonas tamén. Polo tanto, o que falemos hoxe aquí, na primeira parte do que vamos a falar, é exactamente igual de aplicable para as outras zonas. A única diferencia, que antes se facía unha diferenciación entre Reboredo, Gandariña e Balea, nós tratamos todo o núcleo exactamente igual, Reboredo, Balea, e antes facíamos unha diferencia entre San Vicente, Outeiro, Pereiriña, e agora nós vamos a tratar todo o que é San Vicente. E como vamos a ver, Meloxo Campos Estonllo, vamos a falar de Meloxo, porque vamos a incluir todo, Meloxo e Campos, e despois tamén vamos a falar algo de Estonllo, ¿sí? Entón, isto é a charla de hoxe. Insisto, ao rematar a charla,
aquí preguntamos e falamos de todo o que faga falta. Polo tanto, xa sabemos do que vamos a falar, Meloxo Campos e Estonllo, e agora vamos a falar desto do que é o grado de consolidación. Por qué? Porque, bueno, anteriormente había unha fórmula, se acordan vostedes que había a fórmula de identificar as casas de máis de 50 anos, que eran as casas tradicionales, que esas casas tradicionales se poñía un círculo e en base a ese círculo íbamos estendendo un pouco o que era o núcleo. Ese sistema ahora cambia. Adoptamos unha nova fórmula, adoptamos un novo sistema de cálculo para facer os núcleos rurales e é un pouco a explicación máis técnica que hoxe vimos aquí a tratar. Por lo tanto, vamos, primeiro lugar, a falar de como se identifica ahora neste documento os núcleos rurales. É unha parte un pouco máis complexa, se me permiten. Nós tuvémosla que estudiar bastante e ainda así ás veces tamén nos confundimos. Vou intentar ser o máis simple posible, pois a ver se somos capaces todos de entendela. Por qué? Porque, como insisto, ainda que é unha parte un pouco máis complicada, é certo que é necesaria para comprender o porqué despois delimitamos o núcleo como delimitamos. Por lo tanto, vamos a empezar con un documento. Isto é, a todo isto é, bueno, unha proposta, isto é un exemplo. Por lo tanto, é un exemplo para explicar o que cambiou e como delimitamos ahora os núcleos. Isto é a zona de Estonllo, ¿sí? E isto era recollido no Pexón de 2015. Como ven, no Pexón de 2015 había unha zona que está azul, que era histórica, e despois había unha zona en vermello que era a ampliación, era un núcleo común, que era por donde ampliaba. Como ven, había que identificar uns puntos ás viviendas de máis de 50 anos, que eran as viviendas tradicionales, e a partir de aí se marcaban estas circunferencias e isto nos permitía o crecemento do núcleo rural. Cal era o primer problema que este sistema nos levaba? Os que están de pé, aquí diante hai sitio, se queren. Cal era o problema que nos levaba este sistema? Pois que, claro, que aparecían casas de menos de 50 anos como casas tradicionales, como que aparecían depósitos de agua como viviendas e de máis de 50 anos, e iso que nos facía era, claro, delimitar esas zonas de unha forma non moi obxectiva. Entón, este era o sistema que había, e como sabían era eso, identificar as viviendas tradicionales e se dividían os dous núcleos. A partir de aí se marcaba o radio de 50 metros en base a esas casas e aí se establecía o núcleo rural. Bien, isto ahora cambia. Isto xa non é así. Isto non vai a ser así a partir de agora. Isto cambia. Por qué? Porque ahora na nova lei a Xunta de Galicia establece uns núcleos diferentes, non? Hai os núcleos compactos, que isto é como máis a zona de San Vicente e incluso aquí a zona de aquí de Meloxo podemos establecer así. Hai uns viales, uns vieiros e a partir de aí van asentándose as casas, as diferentes viviendas. Hai o difuso, que xa sería máis viales e pequenas viviendas sin concretar un núcleo ou sin concentrarse en torno a un núcleo. Hai o polinuclear, que sería diferentes núcleos con diferentes viales, e hai un pouco lineal, que sería un pouco, o exemplo que temos no Grove deste sería Ardia, non? Un vial principal e en base a ese vial pois se van asentando todas estas viviendas, estas casas. E no Pexón que temos aprobado estaba feito pola lei do ano 2010, este é o Pexón de 2015, como ven, había eso, para o núcleo rural había a zona histórica e aí permitía un crecimiento do 50% do suelo en base ao número de casas que había históricas, e despois había o suelo común, o núcleo rural común, que a partir de aí, bueno, pois había que facer uns cálculos e nos permitía o crecemento dese núcleo. Isto tampouco se leva ahora, polo tanto, ahora van a ver que non hai esta diferenciación e, polo tanto, o Pexón de 2015 xa, o que vimos a presentar xa non ten nada que ver co Pexón de 2015. Por qué? Ben, porque ahora vamos a tratar un borrador, o ano 2016, donde analizando as características do suelo rural do Concello do Grove, tomamos a decisión, tomamos a característica de que todo
absolutamente todo o núcleo rural do Grove vai a ser tratado como suelo común. Polo tanto, todo o suelo vai a ser tratado exactamente igual. Dá igual que teñamos unha parcela en Meloxo, en Campos, Estonllo, Reboredo, San Vicente ou Ardia. Todo o suelo vai a ser exactamente igual. Vai a ser como suelo común. Eso Es una decisión... al final. Vale. Anotar as preguntas, por favor, ao final, porque senón nos perdemos. Entonces, núcleo común. ¿Eso qué significa? Nos dá unha certa ventaxa, en principio, porque nos permite un crecemento un pouco maior. O núcleo tradicional ou histórico nos permitía un crecemento do 50%, o núcleo común nos dá un crecemento do 67%, porque necesitamos menos consolidación. E ahora intentamos explicar un pouco cal é esta cuestión da consolidación. Polo tanto, como chegamos ahora a determinar o espacio do núcleo? Como chegamos a determinar a delimitación, o dibuixo que vamos a presentar ao final desta presentación, a delimitación dos diferentes núcleos? Como chegamos a elo? Bueno, pois entonces tomamos unha decisión que é a seguinte: collemos as fichas que están no documento do Pexón, que son fichas que ademais están na base de datos da propia Xunta de Galicia e a nivel catastral. Esas fichas veñen identificadas, polo tanto, isto é un exemplo para explicarlles como facemos ese cálculo. En ese exemplo estamos tomando a ficha anterior de Estonllo e, polo tanto, aquí estaba recollido un núcleo rural. E nese núcleo rural se determina a superficie total dese núcleo. Temos, polo tanto, un núcleo, está determinado, en este caso, na ficha e en base ás normas subsidiarias, e por eses datos podemos delimitar a extensión total en metros cuadrados dese núcleo. Polo tanto, o núcleo que estamos a tratar, o núcleo común de Estonllo, nos daría que ten 26.800 metros cuadrados. Iso é o total, o suelo total que tería este delimitación deste núcleo, 26.800 metros. Bien, ademais, identificamos todas as viviendas existentes, é dicir, e viviendas, non depósitos de agua, non jalpóns, non outras instalacións. O que tomamos en consideración son as viviendas. E, polo tanto, temos os metros cuadrados, a ver se son capaz, temos os metros cuadrados e o número de viviendas. Bien, e en base a eso, empezamos a facer uns cálculos, e aquí, en esta ficha, nos dá unha parcela mínima, en base ao total de metros que temos e as edificacións. Bien, porque facemos ese análisis en todos os núcleos rurales, facemos ese reconto en todos os suelos, e nos dá que Meloxo, Campos, Estonllo, en Meloxo temos 112 viviendas, en Campos temos 52 e en Estonllo 22. Perdón. Bien, como digo, edificacións existentes. A hora de facer estes cálculos, algún ten o despertador aí para... é hora de levantarse xa. A hora de facer estes cálculos, nós, como digo, tomamos todas as viviendas, as que teñen 80 anos e as que teñen 10 anos. Todas. Eso sí, para que non haya confusión, e para falar claramente xa desde o principio, todas as que teñen licencia. Computamos, calculamos todo isto en base a todas as viviendas que teñen licencia. De acordo? Entonces, a partir de aí facemos o cómputo. Polo tanto, establecemos as parcelas que existen, establecemos todo o núcleo, e iso nos dá que o núcleo de Meloxo e de Campos, Meloxo estaríamos a falar de 146.000 metros e Campos estaríamos a falar de 57.000 metros. Que quere isto decir? Que nós aquí empezamos a traballar con estas superficies totales. É dicir, a superficie total de Meloxo e de Campos é isto. E en base a isto, temos que facer un reparto de crecemento para posibilidades do núcleo. Bien, entonces,
Como se leva adiante o cálculo? É dicir, temos determinados os 146.000 metros para Meloxo, os 57.000 para Campos, 32.000 para Estonllo, os 263.000 para Reboredo. Bien, entonces, ahora que facemos? Restamos un 20% desa superficie. Por qué? Porque hai un número de metros que non son edificables. Por qué? Porque son os viales, porque son as zonas verdes, ou porque son parcelas onde non se pode edificar. Ahora explicaremos por qué. Entonces, xa a propia lei, a propia Xunta nos di que máis menos por media hai que restar un 20% da superficie. Polo tanto, dos 146.000 metros cuadrados, o 20% xa o restamos. Por qué? Porque vai a ser suelo que non vamos a poder repartir entre os propietarios para poder construir. Porque, como insisto, é suelo non edificable. Zonas verdes, espacios públicos, parcelas que non son edificables ou viales. E, polo tanto, empezamos a traballar co 80% do suelo. O 80% dese total. Bien, así pois, seguindo co exemplo, teríamos que temos o suelo 26.000 metros, o exemplo ese que estou falando de Estonllo, e entonces lle restamos o 20%, polo tanto, esos son 5.000 metros. Nos quedaría un suelo edificable de 21.500 metros en números redondos. E insisto que sigo co exemplo. E con esta parcela, con estes metros, é donde ahora empezamos a facer propostas. Bien, entonces, ahora xa temos o suelo que sí se pode edificar. Ahora o que temos que determinar é cantas parcelas nos vai a dar ese suelo para edificar, cantas parcelas vamos a poder ter para ofrecer no núcleo para edificar. Bien, a partir de aí temos que facer outro cálculo. Restado o 20%, nos queda o 80% do suelo e temos ese suelo. Ben, na ficha de Estonllo nos daba que a parcela de 600 metros, si temos un total de 21.000 metros e a parcela de 600, dividimos e nos daría 35 parcelas. 35 parcelas para edificar. Bien, tomamos ese dato e a partir de aí temos que calcular isto que é o grado de consolidación. Iso que significa? Temos que ver do total de metros, do número de parcelas que temos, canto xa está construído a día de hoxe. Cantas viviendas xa hai a día de hoxe en esa delimitación do núcleo, canto hai construído. E iso nos vai a dar o que é o grado de consolidación. Por qué? Porque a Xunta de Galicia, na nova lei, nos dice, a Xunta de Galicia na lei nos dice que un núcleo rural pode crecer con as características que lle estamos dando sempre cando teña unha consolidación superior ao 33%. É dicir, se nós temos un núcleo rural e ese núcleo rural nos dá unha consolidación das vivendas xa construídas de menos do 33%, teríamos que cambiar todas as condicións dese núcleo rural. Polo tanto, isto é un traballo e un exercicio que fixeron os técnicos para todos os suelos rurales, para todos. De tal xeito que tomando o número de parcelas que nos dan edificables, facemos o cálculo. Viviendas que xa temos, co número de parcelas, dividimos as viviendas xa edificadas e o número de parcelas, e aquí nos daría un 25% de consolidación. En principio, en este exemplo de Estonllo, aquí non poderíamos continuar. Teríamos que cambiar as condicións de cálculo. É certo que a Xunta de Galicia nos dice que hai uns coeficientes correctores, que é un pouco máis complicado, pero ahora explicamos máis o tema. Entonces, a partir dese momento, establecemos o grado de consolidación. Así pois, delimitamos en base aos planos existentes das normas subsidiarias. A día de hoxe, o que temos aprobado no Concello do Grove desde o ano 96, que entrou en vigor no 97, son as normas subsidiarias. As normas subsidiarias teñen delimitado uns núcleos. E en base a esa normativa, en base ás fotos que utiliza a Xunta no sistema SIXPAC,
e en base a toda esa documentación nos delimitamos os núcleos. Bien. E temos que ter claro, ademais, que para delimitar esos núcleos temos que contar con unha serie de características que nos obliga a propia lei. É dicir, non vale calquer suelo e non vale por calquer sitio. Ten que cumplir unha serie de condicións. Entre elas, temos que ter unha dotación de servicios. E temos que ter, ademais, un vial a esa parcela. Polo tanto, para delimitar nos planos as parcelas novas, ademais de cumplir con eses metros que estábamos falando, temos que cumplir tamén con uns criterios determinados. É dicir, eu porque teño unha parcela non quere dicir que poda ter unha parcela edificable, porque ademais teño que ter un acceso a vial público, teño que ter toda a dotación de servicios, agua, saneamento e luz como mínimo. Agua, saneamento e luz. E ademais vou a ter que ter unha fachada mínima, porque no rural, para poder construir, para poder ter unha parcela edificable, temos que ter unha fachada mínima. Esas son as características que nos establece a lei. Entonces, en base a eso, como vían, antes se delimitaba no pexón anterior de 2015 con estos criterios, e agora o delimitamos con a delimitación que ven desde as normas subsidiarias, que iso xa é o que está aprobado no Concello do Grove, e como digo, están desde o ano 96, e con as fotos e os documentos aéreos que nos permite a Xunta de Galicia. E, polo tanto, facemos ese cálculo. Isto era o sistema que había antes, como ven, se delimitaban todas as casas que tiñan máis de 50 anos, a partir de aí se delimitaban estas circunferencias, e isto nos daba o crecemento e a delimitación do núcleo rural. A día de hoxe, agora eso cambia. Por qué? Porque agora o tratamento que facemos é de todas as viviendas exactamente igual. Todas as viviendas son exactamente igual. Entonces, na delimitación do plano, temos que facer un reconto, como dicía, de todas as viviendas existentes. Todas as viviendas existentes, da igual que teñan 50 anos como que teñan 5. Todas as viviendas existentes con licencia entran no reconto. E iso nos dá esa delimitación do grado de consolidación. Polo tanto, para facer un resumen do que hasta ahora veño explicando, que é unha parte técnica, que é unha parte un pouco máis complexa, e é unha parte un pouco máis farragosa, pero que é necesaria para comprender o porqué despois propoñemos. Como dicía, en plan resumen, partimos dunha superficie total, desa superficie total falamos das parcelas existentes, o que vamos a utilizar, e aquí sí que fago un paréntesis, o que sempre vamos a utilizar os técnicos que están traballando no pexón do Grove, sempre vamos a utilizar o que é o parcelario do catastro. Polo tanto, permítanme, por favor, con toda a confianza que xa temos, permítame que lles faga unha advertencia. O catastro non revisa o Concello. Na próxima vamos a poñer, por favor, apaguen os móviles. Bien, entonces, nós vamos a utilizar o parcelario que hai no catastro. Somos moi conscientes que no documento que se aprobou no ano 2015, o pexón do 2015, o pexón que todos conocemos, había moitos errores. Moitos de vostedes viñeron aos técnicos do Concello a queixarse de que o parcelario estaba máis feito, o catastro estaba mal recollido e a miña parcela non estaba ben recollida. É certo, pero, insisto, por favor, que vostedes se teñen que ocupar e preocupar de que a súa parcela este ben recollida no catastro. Polo tanto, hai unha página web onde podes entrar no catastro, que metendo teus datos aparecen as túas parcelas, e aí podes identificar as túas parcelas e ver se están ben recollidas ou non, ou se non, poden ir ao catastro a Pontevedra, ou se non, o último viernes de cada mes, hai un técnico no Concello do Grove que ven para traballar os temas do catastro. Por favor, revisen como están as súas parcelas. Por qué?
porque nós vamos a seguir o parcelario do catastro. E se chega un momento que o documento do pexón vai adiante e que aprobamos o documento do pexón e que unha parcela queda recollida no pexón de unha forma e despois nos damos conta de que esa parcela estaba mal recollida, despois cambiarla vai a ser un pouco máis complicado. ¿Sí? Entonces, eu sei de moita xente que fixo agrupacións de parcelas, de que reorientou as parcelas para ter acceso ao vial. Iso todo, por favor, ten que estar recollido no catastro, porque senón vai haber errores. Vai haber errores. E iso non vamos a facer nós. Cada un se ten que preocupar polo seu, pola súa parcela. Ben? Entonces, nós, superficie total, miramos as parcelas existentes en base ao catastro, miramos de todas as parcelas que existen no catastro, cales están edificadas en base á lei, e a partir de aí nos dá a parcela edificable. A partir de aí nos dá a parcela edificable. As condicións mínimas para ter unha parcela. Polo tanto, as condicións que ten que ter unha parcela, como dicía, ten que estar nun vial público. Eu teño que ter acceso a un vial público. Se non teño acceso a vial público, xa non podo ter unha parcela edificable. Ademais, para o cálculo teño que ter un frente mínimo de fachada de 15 metros. Teño que ter un frente de fachada de 15 metros para o cálculo. Quere dicir que se eu non teño unha parcela de fachada de 15 metros non vou poder construir? Non. Por qué? Porque ademais do documento dos planos hai outro documento fundamental que son as ordenanzas. As ordenanzas é a normativa municipal que se vai a elevar para que establecer as características de construción. Nas ordenanzas non se vai a recoller un fronte mínimo de 15 metros, pero a mellor si de 12. Iso hai que valoralo. Pero desde logo teño que ter acceso a vial público, teño que ter fachada mínima e teño que ter os metros mínimos que vamos a establecer. Os metros mínimos que vamos a establecer. Por lo tanto, cumplindo todos esos requisitos, vou ter unha parcela edificable e no futuro aprobado o documento vou a poder construir. Ben, como dicía, isto ao final nos dá, hai un coeficiente corrector que nos di a Xunta de Galicia que se pode aplicar e en base a eso facemos os cálculos do grado de consolidación. Por lo tanto, e ahora resumo, tiñamos unha parcela total, un suelo total en Estoño de 26.000 metros, unha parcela que nos collía a ficha mínima de 600 metros, establecíamos coas parcelas edificables 44 que nos daba con este tema, con este parcela mínima, o coeficiente corrector que nos permite a Xunta de Galicia e polo tanto nos dá un 35% de consolidación. É dicir, este exercicio que é moi complicado foi o que fixeron os técnicos que están traballando no pexón. Para que? Para establecer o grado de consolidación de todos os núcleos rurales do Grove. Todos os núcleos rurales. Meloxo, Campos, Estoño, Ardia, Reboredo, Balea, San Vicente. Todos os núcleos rurales fixemos o mismo cálculo. E chegamos ao punto de que como mínimo ten que haber o 33% de parcela de consolidación. E iso nos dá, ao final, o cálculo de parcela mínima. E é dicir, que no borrador do pexón que hoxe vamos a presentar, e insisto que isto é un borrador, todos os núcleos rurales do Grove son tratados exactamente igual. Todos, absolutamente todos os núcleos van a ser tratados exactamente igual. Quer isto decir que se eu teño unha parcela no núcleo rural de Meloxo, de Campos, de Reboredo, de San Vicente ou de Ardia, vou a poder construir se teño unha parcela mínima de 600 metros. Todos exactamente igual. Antes había un sitio de 450, outros de 700 e outros de 900 metros. Ben, coa nova proposta deste cálculo que estamos facendo, absolutamente todos os veciños e todos os propietarios teñen o mismo tratamento. O mesmo. Exactamente igual. Por suposto, como dicía antes, nas ordenanzas vai haber a excepcionalidade. Quero dicir que se eu teño unha parcela de acceso a vial público, que además teño o mínimo de fachada, que teño todos os servicios e que estou dentro do núcleo rural,
e non teño 600, teño 475 metros, non vou poder construir. Vai haber excepcións. Entre elas é, se eu teño unha parcela que está rodeada xa por edificacións e non teño a posibilidade de conseguir máis parcela, aí se vai aplicar unha excepción. Polo tanto, se eu teño unha parcela que está rodeada de diferentes viviendas e non teño capacidade de ter máis parcela, aí se vai a permitir construir con menos de 600 metros. Pero eso son as excepcións. A partir de aí, como mínimo 600 metros de parcela, estando dentro do núcleo rural. Estando dentro do núcleo rural. Bien. A partir de aí, entonces, e xa entramos, creo que a parte máis interesante para todos os presentes, xa vamos a empezar a falar dos planos, pero unha advertencia tamén, permítame que lles explique ahora outra cuestión, ou máis que lle explique, que yo diga, o que vamos a presentar hoxe aquí é un borrador. É un borrador. Como a palabra explica, un borrador é un borrador, se pode borrar. É dicir, isto é a proposta que nos presentan os técnicos en base a todo o que veño explicando en esta charla e que nos dá como resultado o que ahora vamos a presentar. Por iso a queremos presentar en Meloxo. Por qué? Porque hoxe vimos a falar deste ámbito e, polo tanto, os que aquí están presentes, propietarios e veciños, despois de ver este documento e despois de ver este ámbito, é o momento de que falemos e de que se fagan propostas. Xa lles vamos a advertir de unha cousa, porque nos gusta este goberno ser moi transparentes, moi claros e non mentirlle a nadie. Fora do que vai a ser o núcleo rural que presentemos aquí, fora deso, difícilmente se vai a aceptar unha proposta individual. Oye, no, mira, móveme a línea aquí que total me queda a parcela a 40 metros. Non entramos en ese xogo. Non entramos en ese xogo. As propostas que podan vir para incluírse no documento, que sexan de beneficio colectivo. É dicir, un grupo de propietarios nos poden presentar un proxecto donde están de acordo en que unha zona determinada que cumpla unha serie de requisitos se poda incorporar. E iso claro que estamos pola labor de estudialo, e temos que estudialo. Pero que queremos dicir? Que a diferencia de que propoñía o anterior documento, que xa ponía en algunhas zonas o desenvolvemento, as bolsas de terreno, os peóns e os suelos empresariales e o SUET e o SUNC, ahora non propoñemos eso. Pero, se hai unha bolsa de terreno que poda cumplir uns requisitos e que algúns dos presentes están todos de acordo en leválo adiante, nós estamos de acordo. Ahora, ten que vir proposto polos propietarios. Nós non propoñemos nada deso. De acordo? Entón, hai un grupo de propietarios que consideran que poden levar adiante unha bolsa de terreno. Están dispostos a gastar a pasta, a facer os viales e a levar iso adiante. Perfecto. Encantados da vida. O estudiamos e se pode incorporar, pero ten que vir co acordo dos propietarios. Se non hai acordo dos propietarios, nós non nos molestamos en mover nada. ¿Sí? Polo tanto, estamos actualizando os planos, como lles decía, propostas de grupo, solucións igualitarias e obxectivas, para todos igual. E, por suposto, contemplar o que xa existe, que está dentro do núcleo rural, e non resolver o que está ilegal. O PEXON non resolve ilegalidades. Bien, e por suposto, temos eliminado, aínda que hoxe non é objeto desto, pero temos eliminado todos os SUNC, todos os SUET e todos os peóns. Xa non hai un solo SUET, un solo SUNC ou peón no documento. Así que, ademais, é un documento que vai estar aberto e que, polo tanto, vai estar discutido. Insisto, isto é un borrador. Polo tanto, o crecemento do núcleo que é, normalmente marcamos a través dos viales existentes. Para que? Para non ter que obligarlle a ninguén a costear viales novos, dotación nova. O que facemos é adaptarnos aos viales existentes.
E, polo tanto, sempre marcamos un radio dese vial de uns 50 metros. Pero iso, que ten que ter viales, é importantísimo que xa teña servicios, e despois, por suposto, é que xa non lo preguntaron en outro sitio, se eu teño unha parcela, que teño un acceso a vial, e a miña parcela está ali abaixo, teño unha pendiente importante, lóxicamente, iso vai a quedar fora, pero por qué? Porque unha de dúas, o propietario se compromete a facer a conexión de abastecemento e de saneamento, ou o Concello non lle vai facer. A ver se nos entendemos. Que quero dicir con isto? Que, lóxicamente, non se recollen parcelas que están con un desnivel e levar o saneamento supoñen uns costes adicionales que o Concello non vai asumir. Me explico? Que quero dicir con isto? Que aquel que teña unha propiedade con esas características podería acceder a ter unha edificabilidade? Podería, pero ten que ter moi claro que ten que pagar os costes. O costes de levar o abastecemento, entre outras cousas, ou o saneamento concretamente dunha parcela en desnivel a ese vial. Polo tanto, as zonas de impacto medioambiental ou as zonas que están en un alto, lóxicamente non vamos a recollelas aquí porque significan costes engadidos que desde logo o Concello non vamos a asumir. Bien, a partir de aí, Meloxo Campos. Isto é o que estaba recollido no Pexón. Isto, como ven, é o Pexón 2015. Estamos aquí, se non me equivoco, sí. Estamos aquí con mi niño. E isto xa é toda a zona de Meloxo. Como ven, aquí había un peón, sí, donde obligaba a abrir viales, a reparto das parcelas, a 10% para o Concello. Había unha zona de suelo común e había unha zona de núcleo rural tradicional. Isto xa con máis detalle, o famoso peón que tiña no medio Meloxo. Isto é a documentación que xa vostedes todos conocen e que moitos de vostedes alegaron. Esta é a toda a zona de campos, donde, como ben recordan, se recollía ademais a baixada do vial do suelo empresarial. Isto era unha parte do suelo empresarial que se recollía e ademais se establecía un suelo empresarial en esta zona. Sí? Nos estamos situando, verdad? Ben, que se abría este novo vial para facer unha zona de suelo empresarial. E isto é outra rotonda que iba por todas as enriñas e que tamén facía este vial que se ampliaba, que viña xa desde Reboredo, conectando da baixada de Reboredo, que subía para o suelo empresarial e que levaba. E aquí se facía unha rotonda, creo que era de 60 metros de diámetro, e se habían viales de 16 metros, ¿sí? Bien. Como poden ver, bueno, pois isto é un pouco máis en detalle, a zona de campos, aquí seguimos en Cominiño, núcleo tradicional e todo o suelo. Bien, isto é a proposta que hai, e agora, este é o novo documento, isto é a proposta que traemos, e como poden apreciar, tratamos a Meloxo e Campos de xeito conxunto, porque unificamos todo ese parcelario. Que queda delimitado dentro do núcleo rural? O que está dentro da línea amarilla. Isto é o que delimita o núcleo existente, a proposta que temos. Todo o que está incluído dentro desta línea está dentro do núcleo rural. Como poden ver, é unha línea que recolle todo o existente e que, por suposto, é susceptible, vai ser susceptible de cambiar, non moito, pero desde logo algún cambio se pode producir. Entre outras cousas, xa estamos valorando que esta zona de aquí posiblemente non ten xa a día de hoxe moito sentido levala hasta aquí e, polo tanto, unha valoración de cambiar esta zona que xa é na zona do Sineiro e trasladar esta edificabilidade a outra zona dentro de aquí. Hai viviendas que aquí, como ben saben, está proxectado o centro de día e o centro de salud, co vial que xa está recollido dentro do que é o almacén, e entonces en esta zona hai a posibilidade de tratala xa dentro do núcleo urbano, por iso xe queda fora desta presentación, porque estamos falando do núcleo rural. De tal xeito que, como ven, xa non hai peón, elimínase ese peón, aquí xa non hai bolsas de terreno a desenvolver, e tampouco hai o suelo empresarial aquí
en campos. Eso xa non existe. De tal xeito que isto ahora xa queda recollido dentro do que é o núcleo rural, ¿sí? O núcleo rural. Polo tanto, en esta zona, dentro dese núcleo rural, como decía anteriormente, cumplindo os requisitos de acceso a vial público e basicamente nos movemos tendo accesibilidade pública a vial público, temos que ter parcela de 600 metros e temos que cumplir os requisitos que se establecían antes. E insisto, habrá zonas, sobre todo en Meloxo, onde non hai parcelas de 600 metros, pero que dificilmente teñen posibilidade de crecer ou de conseguir máis terreno porque xa están, digamos, rodeadas. Aí se vai abrir a excepcionalidade. Polo tanto, pode haber parcelas, non quer dicir, non, que Cacabelos dixo aquel día que eu podía construir con menos. Non. Quero dicir que se pode abrir a posibilidade se eu estou rodeado de viviendas e non teño por onde crecer. Aí se pode facer unha excepcionalidade e se pode recoller. Que pasa coas viviendas que teñen licencia a día de hoxe e non están recollidas dentro do núcleo rural? Bueno, esas viviendas siguen mantendo todos os seus dereitos, esas viviendas siguen estando legales e non van a ter ningún problema, nin no presente, nin no futuro. Esas viviendas non teñen problema. Polo tanto, hai viviendas que están ahora mesmo xa construídas e non están recollidas aquí? Sí. Iso quere dicir que van a quedar fora de ordenación? No. Porque, ademais, o fora de ordenación, que é a charla próxima que vamos a facer, sobre todo para o núcleo suelo urbano, o fora de ordenación agora cambiou coa nova lei. Polo tanto, que eu non esteña recollido ahora mesmo dentro do núcleo rural, non quere dicir ni moito menos que vai quedar fora da ordenación. Vou quedar coa casa legal, vou quedar con todos os meus dereitos, pero non estou recollido dentro do núcleo rural. Ademais, hai unha novedade que incorpora esta nova lei aprobada, digo, en febreiro deste ano, unha novedade que é que aquelas parcelas que quedan fora do núcleo rural, que teñan mínimo 2.000 metros cuadrados. Mínimo 2.000 metros cuadrados, ¿sí? Aquelas parcelas que teñan mínimo 2.000 metros cuadrados e que poidan xustificar que están vinculadas a unha explotación agrícola ou unha explotación gandeira, van a poder construir. É dicir, se eu teño unha parcela de 2.000 metros ou máis e cumplo un requisito de que podo vinculala a unha explotación agrícola, vou a poder ter a capacidade de construir sin estar dentro do núcleo rural. Sin estar dentro do núcleo rural. Hasta hoxe eran 4.000 metros e incluso en momentos de 5.000. A día de hoxe xa con 2.000. Polo tanto, hai parcelas que podan ter 2.000 metros cuadrados ou máis que ao mellor incluso lles interesa moito máis estar fora do núcleo rural que dentro do núcleo rural. Por qué? Porque tamén estar dentro do núcleo rural supón que eu xa teño unha parcela edificable e que, polo tanto, as características da miña parcela cambia, sobre todo a hora de contribuir, a hora da contribución. De tal xeito que as casas que quedan fora non quedan fora da ordenación, quedan totalmente legales, sigue mantendo os seus dereitos, e aquelas parcelas que teñan máis de 2.000 metros e que eu poda xustificar que están vinculadas ao ámbito á explotación agraria, tamén vou a poder conseguir licencia, porque iso é unha novedade que introduce a nova lei e que nos permitiría, polo tanto, construir. Como ven, por suposto, eliminamos as rotondas de 60 metros e os viales de 16 metros que atravesaban todas as enriñas. Iso xa non existe, polo tanto, todo este suelo de aquí queda fora daquela bolsa de terreno, daquel suet que había que desarrollar e que había que meter as cargas e reparto de compensación. Queda fora. É certo que algúns propietarios xa nos chamaron ou xa nos falaron ou comentaron en algunha charla que estaban interesados, que cumplían algúns requisitos e que a mellor lles interesaba facer algunha proposta, porque claro, para ter algunha posibilidade de desenvolvemento. Si non nos negamos a eso. Cal é a diferencia? Cal é para nós a principal diferencia que tamén, ademais, nós, polo menos o goberno, que agora estamos no Grove, nos comprometemos cos veciños?
Primeiro, o pexón anterior de 2015, creo que se recolle aquí, no. O SUET, no. Sí, está. Está. O isto de aquí, non? O anterior pexón, o que está, o de 2015, como saben, poñía a rotonda, poñía o vial, e aquí se podía edificar, pero había que entrar no reparto, aí había instalacións deportivas, o aire libre, e polo tanto todos os propietarios de aí tiñan que contribuir para pagar este vial, para pagar a rotonda, para pagar dar o 10% ao Concello e a facer as instalacións deportivas, se acordan? Bien, é que non, bueno, creín que tiña o plano máis claro, é igual. Esta non, que era a zona aquí, que se non me equivoco, máis menos entraba por aquí, cruzaba todo isto, sí, e a partir de aí todos. Cal é a diferencia? Nos ahora, este documento non obliga a ninguén a eso. Non obliga a ninguén a eso. Ahora ben, para que quede claro tamén, e que nadie se confunda, se algún está interesado en desenvolver unha bolsa de terreno e hai acordo dos propietarios, ten que presentar un proxecto, ten que facer unha proposta de urbanización, ten que facer unha proposta de abrir novos viales, ten que facer unha proposta da cesión do 10% ao Concello e despois desenvolvelo. Nós non temos problema en ese sentido e se pode estudiar, e máis, o borrador incluso, pensemos nunha hipótesis de futuro, pensemos que este documento tal cual o presentamos hoxe queda aprobado. Imaginemos que queda aprobado. O documento do pexón non é un documento que queda así, xa está. Isto quedou aquí, así quedamos e xa. É que ao día siguiente de que se aprobe, é o documento que xa se pode ir modificando. Que é o que pasa? Que nós queremos aprobar, aínda que sea un mínimo, para dar unha seguridade jurídica. Por qué? Porque agora o Concello do Grove, digamos que está fora da lei urbanística, fora da lei do solo. Estamos coas normas subsidiarias, estamos co decreto Cuíña, ahora mesmo ningún ten unha seguridade para construir. Entonces, que queremos? Intentar sacar adiante un pexón de mínimos, un pexón que recolla o que xa existe construído, e no momento que aprobemos este documento, a partir de aí empezamos a facer o outro. E como se pode facer outro? Con propostas dos propietarios. Oye, que a nós nos xuntamos aquí 6 e temos o 80% do suelo e son 20.000 metros cuadrados. Oye, se presenta no Concello do Grove, hai que leválo a pleno, hai que aprobalo, hai que facer unha exposición pública, se poden presentar alegacións e hai que leválo á Xunta. Igual que se fora un pexón pequeno. Cal é a diferencia? Que a hoxe nós non obligamos a ninguén a facelo e se alguén o quere facer, que sea por iniciativa propia. Que sea por iniciativa de que se poñen de acordo todos os propietarios. A día de hoxe nós con isto non obligamos. Por lo tanto, como poden ver, isto xa é máis detalle. Avenida de Portugal, subida a Liñares, se non estou confundido, sí. Bien, isto, como ven, o peón que había aquí xa non existe. Por lo tanto, aquí o tratamento é para todo o mundo exactamente igual, todos os propietarios exactamente igual, é o que tratamos. A parte esta de acá, sí que vamos a traer unha proposta, pero iso será a charla cando falemos de que vai a pasar con todos aqueles suelos que estaban metidos dentro do SUET. Se acordan? Había os SUETs, o 6, o 7, o 8, o 9, o 10 e o 11, sí? Se acordan? Creo que moitos dos presentes tiñan aí... Bien, primeira información, esos SUETs están eliminados. Esos SUET están eliminados. Ahora ben, nos queremos xuntar unha charla como esta con eses propietarios para facer propostas, porque hai algunhas que van a quedar como ahora, sin SUET, pero hai outras que poden ser posibles meter unha posible edificación con unha parcela. Por lo tanto, eso xa será a charla que fagamos posteriormente. Eu creo que en mediados de ano vamos a facer unha charla dese tema e a falar desa cuestión. Por lo tanto, que non nos quede recollido isto aquí, isto vai a ter outro tratamento, porque ademais eso xa vai a lindar co suelo urbano e é a próxima charla. Isto é a delimitación que vai a quedar no ámbito. Isto, como dicía, é no ámbito de campos. Eliminamos ese suelo empresarial de aí, ese suelo empresarial xa non queda, xa non se abre aquel vial
que quedaba aquí, que ademais implicaba a todos estes propietarios de aquí, lles obligaba a perder unha parte do seu terreno, lles obligaba a costear ese vial e ainda por encima lles obligaba a entrar dentro do que era aquel suelo empresarial. Eso queda eliminado, como poden ver xa non queda recollido e polo tanto seguimos planteando o crecemento sempre en torno, para nós iso é moi importante, aos viales existentes. Por qué? Porque recoller parcelas que non teñen viales significaría que o vial o teñen que costear os propietarios. E nós non queremos facer eso. Se o queren facer os propietarios, encantados da vida. É dicir, eu quero facelo, estou fora disto, teño que costear os meus servicios. Así pois, esta parcela queda, como digo, isto é ao que a día de hoxe está en estudio, porque isto que está no Sineiro, recoller como núcleo rural unha zona do Sineiro, entre outras cousas que está collendo o cuartel, porque isto non me equivoco, é o cuartel da Guardia Civil. Ahora mesmo tampouco ten moito sentido, pero bueno, foi unha proposta en base ao cálculo que se fixo que posiblemente boa parte destes terrenos que ahora mesmo estarían incluídos dentro do núcleo rural poderíamos trasladalos á zona de Benloxo ou á zona de aquí para ganar máis terreno de edificabilidade. Por lo tanto, isto é unha proposta que seguramente falemos cos propietarios, igual non lles interesa a ningún propietario estar metido aquí, porque estando en suelo urbano posiblemente en vez de 600 metros pode edificar con 300 metros e entonces ganamos terreno para outra zona. Que pasa? Estar no suelo rural ou estar no suelo urbano cambia. A miña parcela catastralmente vale máis, os meus impostos son máis altos. Todo ten as súas consecuencias. Pero, bueno, tamén é certo que nunha parcela onde antes tiña que construir en 600 metros, ahora poden 300. Digamos que esta zona é un pouco a que está ahora en revisión, pero que o demais seguimos con eso. E como dicía Estonllo, que isto era a proposta que hai, como ven, aquel vial que entraba, a rotonda, o vial que salía e quedaba este vial, todos estes viales se eliminan, a ampliación deste vial, que tamén se contemplaba, se elimina, o reparto de todos estes terrenos tamén se elimina, este é o maior detalle que había, e isto é o que recolle a zona de Estonllo, que aquí, por suposto, vamos a facer un análisis. Por qué? Porque realmente, a máis a lei tamén o di así, isto é unha proposta técnica. Ahora temos un equipo que tamén técnicamente está traballando para que isto que se fixo, digamos, a trazado gordo, hai que delimitalo ben, porque temos que ir sempre polas cabeceiras das parcelas, polas frontes das parcelas, non vamos a troncear parcelas edificables, polo tanto, se van a poder recoller e que en ese sentido queden recollidas. Por suposto, sempre que cumpla os requisitos de fachada mínima, e eu teño unha parcela de 1200 metros no rural e cumplo todos os requisitos e teño fachada mínima, a lei me permite facer dúas parcelas de 600. Iso tamén está contemplado e está recollido. E volvo a insistir, aquelas parcelas de máis de 2000 metros que podan estar vinculadas a unha explotación agrícola tamén poderían ter licencia. Como ven, todas as casas agora están tratadas igual. E solo computan, como dicía antes, solo computan para o cálculo das parcelas edificables as viviendas. Xa non temos en conta ni os galpóns e moito menos os depósitos de agua como pasaba en Reboredo, non? Ben, isto un pouco máis en detalle como é o ámbito de Estonllo. Por poñerles un exemplo, isto queda fora do núcleo rural en Estonllo, porque iso non é unha vivienda, iso é unha cuadra de cabalos. Polo tanto, se metemos isto aquí dentro, se metéramos isto dentro do núcleo rural, iso significaría reducir edificabilidade para outras parcelas. Polo tanto, todo o que non son viviendas, todo o que non é vivienda non entra dentro do cómputo. Este vial, aínda que aparece por aquí, está eliminado, isto xa non existe, porque non contemplamos aquel vial que baixaba por Reboredo, que facía rotonda na baixada de Reboredo e conectaba coa parte de arriba de Estonllo. Iso xa non se recolle. E, como insisto, unha cousa antes de rematar e darlle xa a palabra a todos vostedes, todas as dudas que teñan e sobre todo as críticas, que aquí sobre todo vimos a recibir críticas, porque a través das críticas é como melloramos. Quero insistir nunha cousa, isto é un borrador,
isto vai quedar así, sí ou non. Se maioritariamente os veciños están pola labor, pode variar algunha cousa. Xa hai algún veciño que nos dixo que aquí, oye, que esta parcela é a mínima, todos teñen frente ao vial, se pode perfilar mellor, eso non vamos a discutir, pero se maioritariamente todos estamos de acordo, nós xa continuamos traballando na línea, traballamos na línea, non? Polo tanto, insisto, isto é un borrador, e isto, polo tanto, é o momento de analizalo e de velo. E antes de rematar, cales serían os pasos que vamos a seguir dando? Bueno, como decía, ahora queremos facer unha nova charla máis ou menos no mes de maio para falar do suelo urbano, de todas as zonas de suelo urbano e sobre todo de falar, por si vostedes tamén están afectados, falar daquelo do que eran os edificios fora de ordenación, ¿sí? Deso vamos a falar tamén. E despois vamos a falar de todo o que ten que ver co SUET e o SUNC, o 6, o 7, o 8, o 9, o SUNC, todos que había. A partir de aí, vamos a chegar un momento que nós isto vamos a ter a disposición de todos os veciños no Concello e na página web no Concello, porque cada veciño vai ter a capacidade de consultar como se queda a súa propiedade, e vamos a ter uns meses para seguir falando e seguir facendo novas charlas. Polo tanto, este é un borrador, volveremos a Cominiño para falar de como queda definitivamente o núcleo de Estoño, como queda definitivamente Meloxo, como queda definitivamente Campos. A partir de agora, vamos a escoitar o que nos teñen que dicir vostedes, os que teñen que dicir os propietarios afectados. E no momento que teñamos un pouco máis consolidado xa ese documento, será o momento de que o poñamos outra vez na web para que todo o mundo poda revisar e que podamos, no momento en que todo o mundo conoce o documento e que xa o teñamos claro como vai quedar, poder leválo para a súa aprobación. Como a decisión de leválo a pleno para aprobar é do goberno, nós nos comprometemos claramente que hasta que este documento non este revisado por todos e cada un dos propietarios, revisado por todos e cada un dos veciños, nós non vamos a levar a pleno. Polo tanto, este documento, que hoxe é un borrador, se levará a pleno cando todos os veciños o conozan e que cando maioritariamente estemos de acordo por onde vai. E insisto, xa ven que me alargo porque cando empezo a falar non paro, pero insisto nunha cuestión tamén, que insisto en unha cuestión, e agora xa me perdín. Se este documento quedara así, e a miña parcela queda fora deste documento, e este documento se aproba, non quere decir nada, quere decir que ao día siguiente vamos a seguir traballando nun documento. Por qué? Porque unha vez que isto quede consolidado, falo desto como podo falar de outros núcleos, unha vez que isto quede consolidado e quede aprobado, xa é o momento de pensar, oye, e agora Estoño por onde vai crecer? Que pasa? Que a día de hoxe non podemos coller absolutamente todo. Por qué? Porque a propia Xunta non nos deixa. Nós este documento estámoslo traballando coa Xunta. Hai técnicos da Xunta que xa están revisando este documento. Polo tanto, estamos indo da man porque, como insistía e como dicía ao principio, queremos ter un documento mínimo que nos lo permitan aprobar para darlle unha seguridade a todos, para que eu, se teño unha parcela, teña claro o que podo facer e o que non, e se teño unha parcela onde non podo facer nada, tendo un pexón aprobado coa nova lei, eso me permite que empezar a modificar ese documento e empezar a crecer e a cambiarlo. Así pois, resumo e remato. O tratamento é para todo o mundo igual, todos os propietarios exactamente igual, todas as parcelas exactamente igual, e os criterios sempre son os mesmos: ter viales e ter a capacidade de que unha parcela ter as dotacións. E todos van a ter o mismo tratamento, absolutamente todos. Entonces, isto é a proposta que hoxe lles viñamos a trasladar. Vou na deixar, José, basicamente no plano máis general, que é este, para ver que vexan todo o que queda recollido. Claro, a ver, hai parcelas que quedan fora e que dan a un vial, sí, pero son parcelas de 100 metros cuadrados, algunha delas, quero dicir. Lóxicamente, para que xa vou a poñer dentro do núcleo rural? É que non te estou facendo ningún favor, porque se xa meto dentro do núcleo rural, automáticamente estou che cambiando a contribución, e ti non vas a poder edificar. Se necesitas 600 metros e só ter 100, de que che vale estar pagando impuestos se non vas a poder edificar? Por lo tanto, esas parcelas tamén quedan fora, non? Isto, en resumidas cuentas, era un pouco o que viñamos aquí a trasladarles. Por lo tanto, ahora, se me permiten, bebo un pouco de agua, e xa abertos ás preguntas.
Orden. Organización, que dicía outro. Solamente pido unha cuestión. Os que queran preguntar, nós non temos problemas de tempo, que para iso estamos. Non hai problema. Todo aquel que quera preguntar ou toda aquela que quera preguntar, por favor, que levante a man, que fale alto e claro, porque non temos micro, alto e claro, e o resto, por favor, o resto calamos, porque senón non nos enteramos, ¿sí? Entonces, esa é a única condición. A partir de aí, desde criticar ou comentar o que queiran. No, que quero dicir, para que se dê a maioría da xente, as persoas que están aquí, que o catastro con que está realizado ese avance do plan non é un catastro, é unha catástrofe. Ese catastro está moi mal feito, quer dicir, non é culpa do ayuntamento, xa sabemos, pero por ese catastro aparecen parcelas, por exemplo, eu xa dixo, por exemplo, aí hai unha parcela onde teño o vello, que a mitad da parcela é de radio, o pobre está hospitalizado, e aí non aparece, por exemplo, unha, pero conozo moitísimas máis. Este catastro, esta obra, este proxecto tiña que ser feito co catastro do ano 56, o vello, que o vello sí que están as parcelas modificando un poquinho, pero este catastro non hai quen, o sea, vais a meter con fincas que justamente, eu, por exemplo, teño unha finca de Reboledo, que eu teño 1500 metros, e hai 3000 na finca, pois me todo a menos. É mentira, que se me dá, pois sí, pero os outros... Pero, estou totalmente de acordo. Primeiro, o catastro do 56 non é posible porque se temos un catastro novo, e iso non marcamos nós, como ben sabes. Quero dicir que está fatal isto. Por eso xa o dixen ao principio e volvo a repetir hoxe 1000 veces. Esas mesmas cuestións surdiron en San Vicente e en Ardia. Si ti non peleas polas túas parcelas, nadie che vai a pelear, e o Concello menos. Polo tanto, estou totalmente de acordo co que acabas de dicir. Estamos a detectar que hai moitísimos erros no catastro. Por iso lles dicía, o primer deber, o primer exercicio que ten que facer cada un de vostedes é revisar no catastro como está a súa parcela. Porque se esa parcela está mal no catastro, o que ten que facer é o catastro, que lle apoian ben, e automáticamente o catastro non lo trasladan ao Concello e nós a recollemos ben. Ahora, como comprenderán, nós non podemos estar revisando as parcelas de todos os veciños porque iso é inviable e nós non podemos facer. Iso é un traballo que ten que facer cada un. Por iso insistía antes e o volvo a facer. Revisen como están as súas parcelas catastralmente, porque así como están no catastro, así van a quedar recollidas no pexón, e sabemos que hai errores, somos conscientes deso, pero que nós non podemos corrixir, é dicir, non podemos saltarnos o catastro. Polo tanto, todo veciño, todo propietario que teña mal recollido esa finca, primer trámite, catastro, e cando no catastro está ben, nos lo dice e a nós o recollemos, e nós nos preocuparemos e ocuparemos de adaptalas e de recollelas ben no catastro, sí? Tú, segunda.